e a todas. Imos dar comenzo a convocatoria da sesión extraordinaria que hoxe nos tiña convocado o conxunto da corporación con un único punto no orde do día que o da suscripción dun convenio marco de colaboración entre o Ministerio de Fomento, a Xunta de Galicia, o Concello de Santiago de Compostela e a Entidade Pública Empresarial ADIF, Alta Velocidade, para o desenvolvemento da futura estación intermodal de Santiago de Compostela e o seu entorno urbano. Imos comenzar co debate. A primeira intervención, a quenda de defensa do punto, vai a correr a cargo de Jorge Duarte, responsable da área de espazos cidadáns. Jorge, a túa quenda. Muy buenas tardes a todos y a todas. Voy a empezar a defender a oportunidad de la asignatura de este convenio, porque para este Goberno supón un paso fundamental para a resolución dun problema histórico de Compostela, a fenda aberta na cidade coa construcción das liñas ferroviarias. Santiago fai moitos anos quedou dividida entre o centro e os barrios del sur, e hoxe damos un paso fundamental para recuperar de novo esa comunicación peonil. Antes de nada, gustaríame facer un breve repaso da cronoloxía de feitos das actuacións que hai neste ámbito nos últimos anos. Gustaríame empezar polo ano 1998, no que se asinou un primeiro convenio que lle cargaba ao Concello unha serie de responsabilidades legais, como a modificación do planeamento, que a creación dun plan especial e unha modificación do plan xeral, e que despois a Xunta informou negativamente e ademais tamén a Xustiza no ano 2006 anulou. E ademais desas responsabilidades legais tamén lle cargaba ao Concello cunhas responsabilidades económicas. Posteriormente, no ano 2006, o alcalde Sánchez Bugallo anunciou a inminente sinatura dun convenio para a construcción da estación intermodal. Convenio que finalmente asinouse 3 anos despois, no ano 2009. O citado convenio, aprobado no mes de xaneiro na corporación e que non se asinou ata novembro de 2009, sendo os asinantes Xosé Sánchez Bugallo como alcalde da cidade, Xosé Blanco como ministro de Fomento, o conselleiro de Infraestructuras Agustín Fernández de Rojas, perdón. Asinouse, como decía, no ano 2009. Era un acordo que hipotecaba a cidade porque incluía un aproveitamento urbanístico desmesurado de máis de 53.000 metros cuadrados para que o Concello e a DIF financiaran esta estación intermodal. Desos 53.000 metros cuadrados, ademais, 27.000 serían de uso terciario comercial, incluindo especificamente 12.000 de aproveitamento de un gran centro comercial exento da estación, 10.000 serían de uso hoteleiro e 16.000 metros cuadrados dos 53.000 serían de uso residencial, dos que tan só, tal como figura no convenio, tan só un 30% serían para vivenda protegida. Segundo este convenio de 2009, a DIF financiaría a estación, polo tanto, con cargo ao aproveitamento urbanístico destes terreos de ADIF e tamén dos terreos municipais que estaban no entorno. Polo tanto, en segundo termo, quen estaba pagando esta estación intermodal era tamén o Concello. O convenio de 2009 non fixaba ningún prazo para a construción da estación intermodal. De feito, tampouco é que os gobernos que naquel momento asinaron tuveran excesiva prisa. De feito, tardouse máis de 2 anos en convocar o concurso de ideas para a redacción do proxecto, no que, por certo, eu que estaba no xurado, podo decir que nin a administración local, nin a administración da Diputación, nin a administración autonómica, naquel momento ocupada polo PP, tuvo moito interés en participar e non asistiu a aquelas reunións. Cando o PP chegou ao goberno de Santiago, parouse a tramitación da estación intermodal. Primeiro, cas opinións de Gerardo Conde Roa, que pedíalle á ministra Ana Pastor que se construíra un apeadeiro en Lavacolla. Posteriormente, paralizáronse as actuacións e anunciouse repetidas veces, pois primeiro a reunión dunha comisión técnica da que nunca máis se soubo, anunciando posteriormente a elaboración dun plan director que igualmente nunca máis se soubo, e finalmente presentando a bombo e platillo
un proxecto para condicionar as vías do ferrocarril, para facer unha pequena ampliación do edificio existente e para facer unhas escaleiras baixo as vías, nun acto que presentouse no Salón Nobre, no que incluso estuvo participando o entón presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo. Este proxecto, presentado en 2015, nos meses previos á campaña electoral, foi máis un problema que unha solución, porque realmente condicionou a resolución definitiva da estación intermodal. Neste proxecto, licitado en 19 millóns de euros, contemplaba obras, hipotecaba fondos en obras que non serían necesarias se se contara cun proxecto global como que ahora queremos deixar encaminado. Digamos que aquelas obras como ampliación do edificio ou o ascensor, se tuviéramos un proxecto global e definitivo como que ahora sí coñecemos e que queremos avanzar, pois realmente non houberan sido necesarias. Como decíamos, esa obra estaba en proceso de licitación cando chegou o goberno de Compostela Aberta. Para este goberno, resolver o tema da estación intermodal foi unha prioridade absoluta e para min, como concelleiro de Espazos e Cidades, polo seguimento do tema nos últimos anos e a participación anterior no xurado, pois realmente supoñía o recoñecemento de que estamos ante un dos problemas máis importantes para a resolución da configuración urbanística da nosa cidade. Nós non nos conformamos desde o principio con ese proxecto da DIF, porque só se daba unha resolución aos problemas ferroviarios, pero non se contemplaban os problemas da cidade. Por iso, desde o mes de xullo, cando chegamos, empezamos a manter reunións con a DIF, reunións nas que traballamos por ter un proxecto global para a estación, un proxecto que resolvera os problemas de Compostela, que acabara con esa división entre os barrios do sur, Pontepedriña, Castiñeiriño, e o Ensanche, o centro da cidade. Neste proxecto negociador partimos de cero, xa que o proxecto que xa estaba licitado impedía facer o que coñecíamos como o proxecto de Juan Herreros, que era un bon proxecto en canto a súa filosofía, con aquel lema de balcón, ponte, mirador, pero que, como xa dixen anteriormente, traía un regalo envenenado en forma de financiamiento por parte do Concello a través do custe do aproveitamento urbanístico que poñía ou recalificaba o Concello. En todo este tempo conseguimos un proxecto de estación intermodal realizado tamén polo propio Juan Herreros e que respecta a filosofía do seu primeiro proxecto, mantendo a estación existente e tamén a marquesina, cumprindo tamén así os desexos expresados por parte da cidadanía. Conseguimos que se incluíra no proxecto a conexión peonil cos barrios do sur a través de elementos mecanizados, ascensores, escaleiras, rampla e, ademais, cun deseño que crea dous espacios públicos importantes de calidade. Un no acceso desde o Horro, creando unha gran praza de acceso á estación intermodal, e outro no acceso ao barrio de Pontepedriña, cunha gran praza entre a Rúa Ulla e o vial de Clara Campoamor, no cal dábamos resposta claramente ás peticións que nos transmitiron os veciños de Pontepedriña. Estes dous espazos públicos están recollidos no anteproxecto de estación intermodal que coñecemos na actualidade. Nun primeiro momento, a pretensión da Xunta de Galicia para poder construir a estación de autobuses era que a DIF cedera gratuitamente os terreos necesarios para esta estación. Nesta situación de bloqueo desde o mes de novembro na que se coñece a proposta de borrador da Xunta ata o mes de febreiro que empezamos a avanzar, había unha situación de bloqueo por esta petición que a DIF non estaba disposto a asumir. Por lo tanto, no mes de marzo tivo que ser o Concello o que der un paso adiante para asumir a obtención deses terreos a través dun convenio polo que compensará a DIF económicamente ou con aproveitamento urbanístico neste ámbito ou noutro, cedendo terreos que xa son propiedade da cidade para conseguir, como decía, os terreos necesarios para a construción da estación de autobuses. En todo caso, este aproveitamento, tanto se é neste ámbito ou noutro, non chegará nunca nin a un 10% do previsto no convenio de 2009. A valoración exacta deste terreo queda pendiente da
do coñecemento da superficie necesaria de terreos, porque o proxecto está rematándose na actualidade. Gustaríame salientar que este convenio foi negociado cun goberno en funcións, con todo o que iso pode supoñer. Gustaríame recordar que os dous convenios anteriores fixéronse con gobernos amigos, por así decirlo, de Xosé Sánchez Bugallo e o Ministerio de Fomento, pero que o importante, a pesar de eso, daquela colaboración entre gobernos da mesma cor política, a día de hoxe non tiñamos nada. Por lo tanto, é importante para este grupo de goberno asinar o convenio, porque é un compromiso que queda para o futuro. Este é un acordo marco que hai que desenvolver. O que hoxe traemos a este pleno é un punto de partida, non un punto de chegada. Rematando, vou ser flexible por ser un punto único, pero intenta axustar do tempo, Jorge. Sí. A construción da estación intermodal, polo tanto, tal e como se dixo, farase en dúas fases. Unha primeira fase vinculada á ubicación da estación de autobuses. A estación de autobuses construíse con fondos FEDER, ten un horizonte de que no ano 2020 ten que estar rematada, e, polo tanto, a primeira fase da estación intermodal, que sería a conexión desde o centro ca estación de autobuses, farase financiada e licitada pola Xunta de Galiza, con financiación das tres administracións, e posteriormente nunha segunda fase resolverase a solución ferroviaria e a conexión das dúas partes da cidade cunha estación intermodal completa, como todos entendemos, que une a través de espazo cuberto as dúas estacións. Nos últimos días escoitamos voces de diversos colectivos da oposición polo feito de que se desvincule a segunda fase da estación intermodal e de que se fixe un plazo de que cando a estación acade os 3,5 millóns de pasaxeiros acometerase esa segunda fase. Quizás o que a oposición descoñece son os datos que facilitaba a propia ministra de Fomento o 18 de abril do 2016, polos cales decía que en Compostela se movían na actualidade 2,7 millóns de usuarios de ferrocarril só no eixo atlántico, a maiores os que veñen de Madrid ou de Ourense. Datos do mes de abril expresados pola ministra de Fomento. Quizáis tamén descoñecen que as previsións apuntan a que a chegada do tren de alta velocidade desplazará cerca de medio millón de pasaxeiros cara ao transporte ferroviario. E este horizonte que se marca de poder acadar esos 3,5 millóns de pasaxeiros nos próximos anos non debería de facernos olvidar que no 2006 anunciouse por primeira vez o convenio, que no 2009 financiouse o convenio e que hoxe, 7 anos despois de asinar aquel convenio 2009, seguíamos sin ter nada. Por lo tanto, entendemos que a ratificación, a aprobación por parte do Pleno deste convenio é positivo para a cidade porque posibilita unha estación intermodal que resolve os problemas da cidade, aqueles problemas que reivindicamos do principio. Resolución da mobilidade e resolución do problema funcional da cidade ca conexión dos barrios do sur co centro da cidade. Gracias, Jorge. Jorge excedeuse en 3 minutos da súa primeira quenda, co cal son 3 minutos acumulables para calquer voceiro de calquer grupo na súa primeira quenda. Rubén Cela. Moitas gracias, señor alcalde, e agardo que non teña que facer uso desa prórroga. Certamente para falar do futuro da estación intermodal de Santiago, pois resulta imprescindível pois que, aínda que sexa pois dun xeito telegráfico, pois repasemos pois o pasado e o presente deste proxecto, non? Para iso, eu, non vou rememorar aquí todo o que ten acontecido desde o ano 98, que se comezou a falar da estación intermodal de Santiago, como acaba de facer o concelleiro, mas sí que creo que é imprescindível, cando menos, facer referencia a 4 momentos, non? O primeiro deles
en xullo de 2006, non? Data na que se asinaba un convenio para darlle saída pois, a esta bella demanda desta cidade, non? Posteriormente, a asinatura dese convenio, o Adif o que pretendeu facer pois, foi subir as súas pretensións respecto aos aproveitamentos económicos desta infraestructura. Esas pretensións non compartidas naquela altura por este Concello, gobernado daquela polo Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, derivarían pois, nun impulso entre o Adif e o Concello de Santiago que chegaría até o momento en que se pechou o pexón. Nese intre, o Concello de Santiago negouse a admitir as pretensións do Adif de aproveitamento urbanístico para esta zona e mantivo para esa peza a posición de manter tal e como estaba no anterior plan de ordenación, é dicir, remitindo a súa ordenación a un plan especial. As discrepancias non estaban tanto na edificabilidade e o seu aproveitamento a favor do Adif como no uso comercial que lle quería dar para crear un gran centro comercial dentro desa estación, cousa da que o goberno municipal do Partido Socialista e do BNG, como decía, a aquela altura, pois non estaba pola labor. Posteriormente, habría que responder pois algo tan pouco previsto, que, como saben, foi que se modificou a legislación autonómica en materia das obrigas respecto á reserva para a vivenda protexida. Así, Concello, Ministerio de Fomento, Adif e Xunta de Galiza retomarían a negociación despois de aprobado o pexón, chegando a un acordo que derivou nun novo convenio que o Concello e o Ministerio ultimarían no ano 2009. Desde o punto de vista urbanístico, o contido do convenio pois era o mesmo que en 2006, pero rebaixando o aproveitamento lucrativo do uso comercial e introducindo vivenda protexida. Outro cambio significativo foi que no documento de 2006 prevíase un uso comercial e hoteleiro dentro da propia estación, algo que na nova redacción xa non se contemplaba. En particular, establecíase un máximo de 20.000 metros cuadrados de uso comercial e deses 10.000 para uso hoteleiro. Para compensar esa reducción, incrementábase o uso residencial ata os 16.000 metros cuadrados, dos que o 30% serían para vivenda protexida fronte ao 20% previsto inicialmente. A partir de aí, tal e como comentaba o concelleiro na súa intervención, o Adif realizaría pois, un concurso de ideas os que se presentarían diferentes estudos de arquitectura con propostas moi dispares e que, como saben, pois, remataría gañando o estudo de arquitectos de Herreros. O Concello de Santiago, a Diputación da Coruña e a Xunta de Galiza, as tres institucións gobernadas aquela altura polo Partido Popular, deixaron plantada aquela mesa de contratación. É dicir, íase decidir que proxecto de estación era o mellor para Santiago sen que a vontade dos santiagueses estivera presente, porque o seu goberno local, naquele momento do Partido Popular eleito había uns meses, unilateralmente decide non participar dese proceso. E o máis curioso é que tampouco fai a Xunta de Galiza, a pesar de que asinaba un protocolo respecto o 3 de novembro de 2009. Iso sí, nun alarde de coherencia, a Xunta sí que estivo presente nos concursos de Lugo e a Coruña. A partir de aí, pois sucédese pois, un variado repertorio de excusas a cada cal máis delirante que se poderían resumir nunha soa frase: 3 anos perdidos. O Partido Popular primeiro dixo que a estación non facía falta porque os pasaxeiros e as pasaxeiras de alta velocidade podían chegar igual sin estación a Santiago de Compostela. Despois que non iban permitir un centro comercial, a pesar de que o propio presidente da Adif confirmaba que non se ia construir ningún centro comercial, como así tería que acabar recoñecendo e rectificando o propio alcalde naquela altura, o señor Conde Roa. Posteriormente a excusa foi que non se facía porque era precisa unha maior planificación urbanística, non só na zona en cuestión, sino tamén en toda a súa contorna. Despois o problema era o mantemento da bella estación. Despois insistían en que un goberno sen funcións non debería adxudicar algo tan importante. E mire que voltas da vida que o goberno que promove nesta ocasión o convenio non é que estea en funcións, sino que está na prórroga dun goberno en funcións e en plena precampaña electoral. E máis tarde, segundo Conde Roa, pois non valía o que estaba acordado porque o Adif tiña que asumir o 100% da obra. E a penúltima excusa, desde logo, pois sería máis pintoresca, non? Segundo Conde Roa, os gobernos anteriores pois foran moi poucos ambiciosos e había que levar a estación intermodal a Lavacolla. Posteriormente, xa na época de Agustín Hernández como alcalde, aceptaríase acometer a obra por fases. Iso sí, aprobándose unha primeira fase consistente basicamente en buscar unha solución ferroviaria e ampliar o vestíbulo, sin saber exactamente en que consistirían o resto das fases nin cal sería o resultado final, e podendo incurrir incluso en contradicións co proxecto
proxecto finalmente que se realizase, como moito nos tememos que poda acabar acontecendo. E finalmente hai un cambio de goberno no Concello de Santiago e 12 meses despois da súa entrada, Compostela Aberta dinos que veñen de desbloquear o proxecto, que está todo arranxado e que todo moi rico e moi abundante. Lamentablemente non é así. Hoxe non estamos a debatir ni siquiera sobre o futuro da estación intermodal. O que nos están a pedir é que convalidemos o seu acordo, que son cousas moi diferentes. En certa medida, o que buscan é, ante feitos consumados e unilaterais, diluir as súas propias responsabilidades. E nese sentido, creemos que Compostela Aberta desaproveitou a oportunidade de consensuar previamente esas reunións coa DIF e a Xunta unha posición de cidade, non só cos grupos da oposición, senón con empresarios, comerciantes, cabeciñanza Don Sánchez, de Pontepedriña, cos taxistas, en definitiva, levar á mesa de negociación non unha posición de partido, ni sequera unha posición de goberno, sino unha posición de cidade. En calquera caso, para o BNG, este non é un bo acordo, e estou convencido de que vostedes tamén son conscientes das súas carencias, con independencia de que poidan creer honestamente, e estou convencido que ese é o caso do concelleiro, que este é o mellor dos acordos posíveis. Eu creo que é o mellor dos acordos posíveis, sin lugar a dúbidas, para o ADIF. Non me cabe a menor dúbida. O ADIF chega a un gran acordo. Posiblemente este tamén sexa un bo acordo para a Xunta de Galiza, pero desde logo, para min, plantéxame moitas dúbidas de que este sexa o mellor acordo o que podía esperar e o que podía alcanzar Santiago de Compostela. Eu comparto co concelleiro a súa reflexión de que desbloquear situacións enquistadas, chegar a acordos pode resultar tremendamente difícil. Eu sei que iso é así. Cando é moi fácil é cando se cede en todo ou en case todo, e iso non é chegar a acordos entre iguais, senón que é aceptar resignadamente unha imposición de outro e actuar, desde o meu punto de vista, con pouca ambición de cidade. Despois de ler e de reler este convenio, pois eu o que teño é unha única certeza, non? E é que Santiago vai ter no corto e no medio prazo unha nova estación de autobuses conectada coa bella estación de tren que terá un hall ampliado por unha pasarela pequena e descuberta. Eso que está garantido nese convenio. O resto é todo un futurível que o tempo dirá se é ou non é. E vostedes, basicamente, o que fan este convenio, despois podemos falar na seguinte quenda deso, de se isto é un convenio ou un protocolo, o que fan é asumir, basicamente, 4 cousas diferentes do que estaba falado até o momento, non? En primeiro lugar, que o ADIF non vai facer a obra da nova estación do tren e, polo tanto, non desembolsará eses 29 millóns de euros comprometidos até chegar aos 3,5 millóns de pasaxeiros, asumindo con naturalidade desde o meu punto de vista, agravio comparativo en toda a regra, xa que iso non se lle pediu a ninguna outra cidade. Na práctica, pois é pouco menos que asinar un cheque en branco, non? Porque cando se vai a chegar a esa cifra, que pasa se non se chega a esa cifra? Facía referencia o señor Duarte agora aos datos da ministra. Claro, eu nestes días, tamén en boca do propio concelleiro, escoitei-no citar 3 cifras diferentes, e sei que non é responsabilidade do señor concelleiro. O ADIF di que son 2.400.000, Renfe di que son 2.700.000, a ministra di que son 3.100.000, pero os que hai que descontar. Bueno, en calquera caso, eu que me pregunto é, en base a que fai o grupo de goberno un cálculo estimativo de cando vai estar isto e por que, cando nin siquiera temos a certeza de que no ano 2018 chega a alta velocidade a Santiago de Compostela, non? Polo tanto, creo que non é a fórmula máis correcta asinar un convenio onde non se deixa unha data pechada para o inicio desas obras. En segundo lugar, un cofinanciamento do 30% dunha pasarela que non estaba prevista, sinceramente e con honestidade, para min eso non é un problema, quer dicir que o Concello de Santiago, ainda que nos borradores iniciais non tivera que aportar unha aportación directa que o fixera en especie de outra maneira, agora tenha que aportar un 30%, sería unha cuestión absolutamente menor se o resultado final fora bo, non? Que habrá que pagar de novo expropiacións de terreos polo cambio de ubicación con respecto ao proxecto inicial e sobre as expropiacións iniciais no caso da estación de buses, e en último lugar, pois que ao final non estamos a falar pois dun único proxecto de estación intermodal, sino de 2 proxectos independentes unidos
temporalmente por unha pasarela e agardemos que no futuro pois por unha estrutura de outro tipo, porque como sabemos, pois unha pasarela descoberta nunha cidade na que chove tan pouco como Santiago, pois non vai ser o elemento máis fácil e máis cómodo para desplazarse os pasaxeiros da estación de buses á estación de tren. En calquera caso, eu creo que despois de tantos anos perdidos, cheaos de promesas e de deslealdades entre institucións por intereses partidistas e cortoplacistas que nada tiñan que ver co interese xeral de Santiago, pois rematamos cunha solución de segunda que desde o noso punto de vista pois non está á altura do que Santiago precisa e merece, non xa tanto como porta de entrada da alta velocidade en Galiza, que tamén, sino como capital deste país e patrimonio da humanidade. Mais nada. Moitas gracias, Rubén. Señor Paco. Gracias, señor alcalde. Boa tarde, compañeiras e compañeros de corporación. Para o Grupo Municipal Socialista non hai dúbida de que Santiago de Compostela, capital de Galicia, debe consolidarse como centro das comunicacións do noso país e para iso a estación intermodal debe ser infraestructura de referencia do AVE para Galicia. Un proxecto estratégico para o desenvolvemento económico e empresarial da nosa cidade. Con este objetivo se traballou arreo durante os anos dos gobernos progresistas presididos por un alcalde socialista. Así, en novembro de 2009, asinouse un convenio co Ministerio de Fomento, a DIF e a Xunta de Galicia, por certo, asinado co visto e prace do actual voceiro do Partido Popular, sentado hoxe aquí enfrente, un protocolo de colaboración entre as devanditas administracións para a construción dunha nova estación intermodal que integraba co transporte ferroviario o resto dos transportes terrestres e solucionaba a conexión entre Castiñeriño, Pontepedriña, Brañas de Sar e o Ensanche. Este protocolo establece, de acordo co disposto na Lei Xeral Orzamentaria, como recursos públicos os ingresos patrimoniais. A DIF impuxo como recurso de financiamento da nova estación intermodal e da conexión dos barrios e inclusión do aproveitamento urbanístico dun máximo de 53.170 metros cuadrados, coa posibilidade de desenvolver posibles usos como hostaleiro, o comercial e o residencial. Esta imposición de Adif coincide coa exixida no seu momento para financiar moitas outras estacións en toda España, incluída a estación do AVE de Vigo e aceptada naquel entón pola alcaldesa do Partido Popular, dona Corina Porro, adquirindo o compromiso de facilitar un aproveitamento urbanístico para máis de 50.000 metros cuadrados ou a recalificación dos peiraos do Porto da Coruña para financiar a construción do porto exterior da devandita cidade. A partir dese momento, entre 2010 e 2011, o alcalde da cidade, Xosé Antón Sánchez Bugallo, reunirse en máis de 8 ocasións, casi unha vez ao mes, cos responsables de Adif en Madrid. E, finalmente, despois do bloqueo sistemático do goberno do Partido Popular da Xunta de Galicia, a estación intermodal da nosa cidade, conseguiuse que este proceso rematase coa convocatoria dun concurso público, cuxo obxectivo foi seleccionar o mellor proxecto para a construción da estación intermodal de Santiago, dando cumprimento establecido no mencionado protocolo. Concurso que finalizou coa elección por parte do xurado en novembro de 2011 do proxecto de estudo de arquitectura Herreros que todos coñecemos, proxecto que foi distinguido con diversos premios de arquitectura. A este acto de selección do proxecto gañador faltaron 3 membros do xurado que correspondían ás administracións gobernadas polo Partido Popular, naquel momento Xunta e Concello, Agustín Hernández e Gerardo Conde Roa, nunha clara manifestación de continuar boicoteando o proxecto de estación intermodal para Santiago de Compostela. Boicot que, desgraciadamente para esta cidade, foi efectivo, xa que se perderon os 4 anos de goberno do Partido Popular e un ano de goberno de Compostela Aberta, sen ver non xa o inicio das obras de intermodal, senón nin tan sequera a licitación das mesmas. Primeiro, don Gerardo Conde Roa pretendeu paralizar o proxecto promovendo un trazado do AVE alternativo aprobado polo Ministerio de Fomento, sendo o ministro Álvarez Cascos no goberno Aznar, para levar o AVE ata o aeroporto de Lavacolla e crear un apeadeiro xunto ao aeroporto. Proposta inasumible económicamente e inviable técnicamente, é dicir, un disparate que só contou cun colaborador, o conselleiro de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras da Xunta de Galicia, don Agustín Hernández Fernández de Rojas, deputado por Pontevedra nese momento. Posteriormente, xa como alcalde, don Agustín Hernández Fernández de Rojas satisfixo as expectativas reais de Renfe e Adif e aceptou adecuar a estación actual ás necesidades viarias e de ampliación do vestíbulo da actual estación.
Esta posición de entreguismo ás administracións gobernadas polo Partido Popular en detrimento claro dos intereses da cidade quedou plasmado no texto da proposta de convenio 2015, onde o xeto do mesmo é a adaptación da estación de Santiago aos novos servizos de alta velocidade, incluindo, iso sí, un ascensor como toda mellora proposto por Adif e Renfe. A disculpa que se lles antoxou para justificar o boicot á construción dunha estación intermodal que dera solución á conexión dos barrios por parte de Conde Roa e Agustín Hernández foi o aproveitamento urbanístico exixido por Adif, aproveitamento que figuraba no protocolo asinado previamente polo señor Hernández. O se ten vostede a oportunidade de explicar por que primeiro asinou e despois criticou o documento. Pode que fora por interés electoral do señor Conde Roa. En xuño de 2015 asume as responsabilidades de gobernar Compostela Aberta. Pasou xa un ano dende entón, aínda que na cidade as novas políticas brillen pola súa ausencia, e o goberno de Compostela Aberta e o seu alcalde, facendo seguidismo do goberno do Partido Popular, foron incapaces de convocar o Consello Económico e Social, que é o órgano de participación de todos os axentes económicos e sociais desta cidade, incluindo os grupos políticos con representación nesta corporación, co obxectivo de buscar e alcanzar un consenso da cidade sobre esta infraestructura estratégica para a capital de Galicia. Renunciou así Compostela Aberta e o señor Noriega a liderar e loitar por un proxecto consensuado. En lugar diso, o goberno de Compostela Aberta, presidido polo seu alcalde, optou por darlle as costas á cidade. Negociaron unilateralmente un proxecto descoñecido por todos ata que se convocou este pleno e cuxo resultado claramente supón que o proceso de negociación foi a historia dunha claudicación política anunciada. Un resultado que só serve aos intereses de Adif, de Fomento e da Xunta, pero que claramente non responde aos intereses e as necesidades de Santiago de Compostela e dos seus veciños e veciñas. Este proxecto non é o que merece a capital do noso país, non é o que merece a nosa cidade. E trénose a debater un protocolo de intencións que non un convenio, xa que, como indica o secretario xeral do Pleno no seu informe, trátase dun mero compromiso institucional e que para que os acordos incluídos sexan vinculantes requerirase o seu desenvolvemento a través de novos convenios que se suscriban. Da mesma opinión é o informe de intervención que entende que este protocolo é un texto que se limita a establecer pautas de orientación política de cada administración nun tema de interese común e que, segundo a normativa, debe denominarse protocolo xeral. Así, estamos ante unha mera declaración de intencións sen ningún efecto per se. Por certo, este protocolo de intencións nin sequera ven acompañado por unha proposta da alcaldía nin por informe do director da área de urbanismo. O contido do protocolo de intencións que se nos trae a consideración establece dúas fases de execución, non dunha estación intermodal, entendida esta como un edificio que dé servicio aos viaxeiros de diferentes formas de transporte, ferrocarril, autobuses de liña, autobuses urbáns, taxis e coches particulares, senón un intercambiador formado por dous edificios independentes, cada un con seus propios servizos, conectado por unha pasarela de 12 metros de ancho, descuberta, orientada ao sur, co que isto representa nunha cidade como Santiago, cos niveis de pluviosidade que todos gozamos. Pero o certo é que a primeira fase de execución do proxecto limítase ao negociado polo Partido Popular ante Adif e Fomento cun ascensor, a ampliación do vestíbulo da actual estación, o acceso ás vías, a demolición do edificio lateral da actual estación e a pasarela mencionada do intercambiador. A Xunta continúa obrigada ao traslado da estación de autobuses de San Caetano a cambio de quedar coa propiedade dos terreos e do edificio da actual estación de autobuses, establecendo un máximo para o financiamento da nova estación en 6 millóns de euros, 4 menos do comprometido en 2009. Hai que resaltar que neste protocolo de intencións non existe data para a execución desta primeira fase. Nunha segunda fase vio o protocolo de intencións que se construiría a nova terminal do AVE daríase cobertura á pasarela. Esta segunda fase tería lugar cando a estación do ferrocarril de Santiago alcance os 3,5 millóns de pasaxeiros, o que supón unha clara indeterminación temporal do cumprimento dos compromisos por parte de Adif e Fomento. Non existe ningún informe incorporado ao expediente que se trae a pleno que permite establecer ningún cálculo de horizonte temporal con respecto a dita consecución do incremento de pasaxeiros. Nin se indica cal é a cifra actual de pasaxeiros. Noutra indefinición, pois Adif fala duns 2,4 millóns de pasaxeiros actuais fronte a Renfe, que fala de 2,7 millóns de pasaxeiros. E isto, alcanzar un determinado número de pasaxeiros, só se lle exixe a Santiago de Compostela, non a Vigo, nin a Coruña, nin a Ourense.
Segovia ten unha estación intermodal de verdade con 10 veces menos pasaxeiros que actualmente Santiago. Por que Compostela Aberta acepta isto? Desaparece deste proxecto a praza pública de 5.000 metros cuadrados do proxecto ganador de Reiros. A nova estación integrada e, por tanto, intermodal de ferrocarril e autobuses. A conexión peonil que cosa a cidade unindo os barrios de Ensanche coa Ponte de Pedriña e Osar. A conexión rodada entre Hórreo e o Castiñeiriño a través dun túnel baixo as vías do ferrocarril e 1.400 prazas de aparcadoiro. Pero os compromisos de Compostela, segundo este protocolo de intencións, fanse tremendamente gravosos para a nosa cidade. Así, o Concello de Santiago ten que financiar por segunda vez a expropiación dos terreos para a construción da nova estación de autobuses. Xa pagou pola expropiación das naves de Coipe 1.100.000 euros, pero tras a decisión unilateral da Xunta de modificar a localización, agora hai que realizar novas expropiacións. Debe financiar as expropiacións para ceder gratuitamente os terreos a DIF para a construción do intercambiador. Debe financiar a remodelación da rúa Campo Amor, así como a construción da rotonda para entrada e saída dos autobuses da estación. Debe financiar o 30% do custo da pasarela que conecta o intercambiador. E todo iso con cuantía indeterminada, xa que non se contempla ninguna cifra en todo o protocolo de intencións que hoxe se nos presenta a pleno. Ademais, os chans de titularidade municipal cos aproveitamentos incluídos no ámbito de actuación para que se poida financiar o intercambiador de Renfe con estes aproveitamentos urbanísticos. Este aspecto tampouco está cuantificado no protocolo. E todas estas obrigas, particularmente onerosas para os veciños e veciñas desta cidade, en comparación ca cidade de Vigo, que aprobou no pleno da súa corporación por unanimidade que as expropiacións para a construción da súa estación intermodal non as pagarían os veciños e veciñas de Vigo, senón a DIF ou a Xunta. E traenos este protocolo onde se referencian as obrigas do Concello de modificar o Poxón e aprobar o plan especial, así como a posta a disposición do chan do Concello e os seus aproveitamentos, insisto, en un informe de urbanismo que sí se achegou no protocolo de 2009. Por que non se achega agora? O PSDG-PSOE sempre defendeu a estación intermodal que Santiago precisa e merece. Unha estación que cumpra con 3 criterios básicos: a intermodalidade entendida como un edificio que dé servizo aos pasaxeiros dos diferentes sistemas de transporte, un proxecto que permita coser a cidade e conectar tanto peatonalmente como por circulación rodada os barrios de Ensanche e a Pontepedriña, Sar e as Breñas de Sar, e a posibilidade de realizalo por fases para adaptarse á situación económica e orzamentaria das administracións implicadas en cada momento de desenvolvemento do proxecto. Apoiamos o proxecto de Herreros porque foi o proxecto ganador dun concurso público, seleccionado por un xurado de técnicos, entre os que se atopaba o actual concelleiro de Espazos Urbanos, naquel momento decano do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, o señor Duarte, que defendeu en numerosas ocasións de bandito proxecto ata que cambiou de cadeira de brazos e con iso abrazou non só o proxecto do Partido Popular, senón mesmo os argumentos de don Gerardo Conde Roa referentes ao aproveitamento urbanístico dos terreos. De verdade que non damos crédito, señor Duarte. Apoiamos o proxecto de Herreros como apoiaríamos calquera dos outros 6 proxectos do concurso público que cumprisen os 3 criterios mencionados de intermodalidade, construción da cidade e desenvolvemento do proxecto por fases. Pero insisto en que o que hoxe se nos presenta é un intercambiador que nada axuda a coser a cidade cos seus barrios. Poderíamos aceptar sen problema que non se financie o proxecto co aproveitamento urbanístico dos terreos municipais. Rematando, cando podes, porque xa pasaron os 3 minutos de rigor. E que se financie exclusivamente cos orzamentos de Fomento e da Xunta, pero queremos un trato como que se lle deu a outras cidades como Vigo. Os socialistas queremos para Santiago estación intermodal que necesita, e o noso posicionamento neste pleno asegúrolles que ven respaldado por a maioría dos representantes sociais cos que tiven ocasión de reunirme nestes últimos días. Moitas grazas. Moitas gracias, Paco. Agustín Hernández, a súa quenda. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Boas tardes. A verdade é que tanto o concelleiro como os voceiros dedicaron máis da mitad das súas quendas a falar do pasado. Eu vou centrarme no convenio, nos seus efectos e tamén no futuro. Traen hoxe a este pleno un convenio marco de colaboración para a intermodal da nosa cidade despois dun ano de goberno, máis ben un ano menos 6 días, é certo. Están vostedes, en definitiva, facendo o percorrido que nos deixamos sinalado, iso sí, cun ano de retraso. Dende esa perspectiva, parece razoable que dende estas bancadas criticáramos ese retraso, pero non así o resultado. Sin embargo, e lamentablemente para a cidade, moi lamentablemente para a cidade, criticamos o retraso, pero tamén especialmente o seu resultado.
O que traen vostedes hoxe a este pleno é nada, e volvo a repetir, é nada, é o mesmo. E non o digo eu, sino que únicamente é necesario ler a cláusula 9ª. 3 parágrafos. Leo o primeiro. Los acuerdos incluidos en el presente convenio marco de colaboración requerirán, para ser vinculantes, su desarrollo a través de los correspondientes convenios de desarrollo que se suscribirán previa tramitación necesaria, en su caso, entre las entidades intervinientes. O segundo parágrafo e o terceiro tamén deixan claro que é necesario suscribir un convenio de colaboración para formalizar as aportacións económicas e tamén é necesario ese convenio para formalizar a entrega dos terreos. Neste tema, neste punto da miña intervención, gustaríame facer unha reflexión ao respecto do trato que fai vostede, señor alcalde, a este pleno. Despreza os acordos plenarios a cotío, non respeta o cumprimento deses acordos, pero trae a este pleno un protocolo de intencións que podería perfectamente asinar vostede baixo a súa persoal responsabilidade, especialmente tendo en conta que non contou co resto da cidade para negociar en Madrid, tal e como tiñamos pactado e tal e como tiñamos aprobado neste mesmo pleno. Traen un protocolo, non é un convenio. Un protocolo que amosa o compromiso das partes, é certo, pero sin concreción económica nin compromisos vinculantes. Mesmo este plantexamento podería ser lícito e tamén de interese para a cidade, como no seu día o foi o convenio de 2009, sempre e cando permitise avanzar, fora equitativo e determinara unha distribución de cargas e un reparto de beneficios que foran a favor da cidade, ou mesmo equilibrado, pero isto non é así, o contrario. Creemos que este protocolo que traen vostedes hoxe a aprobación do pleno é un documento carente de concreción, falto de ambición, conformista cos compromisos do resto das administracións e xeneroso nas achegas a realizar polo Concello de Santiago. Din vostedes que desbloquearon a estación intermodal e que acadaron un bo acordo. Sin embargo, traenos para aprobación un documento que non determina cifras concretas, que non define prazos certos e que fía todo a posteriores tramitacións. Iso sí, determina dúas cuestións que na nosa opinión son lesivas para a cidade e tamén para o seu futuro. A achega da Xunta e do Concello será do 60% do custe da infraestructura executada para resolver a fenda urbana originada polas vías, sin coñecer, polo menos nós, o deseño concreto, nin o custe, deseño que, por certo, vai a executar o ADIF dentro dos seus compromisos sin ninguna potestade do Concello para marcar a súa opinión. Asúmese un financiamento de máis da mitade, sin dúbida, mal negocio para a cidade. E, por certo, o segundo compromiso, o Ministerio non empezará a executar. Por certo, que se entende por executar? A obra da intermodal ata acadar os 3,5 millóns de viaxeiros o ano. É dicir, porque un protocolo que fía todo o desenvolvemento a través de convenios posteriores fixa estas dúas cuestións de xeito tan claro? Tendo en conta que se ten que redactar, aprobar e asinar convenios posteriores, máis dun, non sería máis lóxico concretar o financiamento de cada parte a partir da análise dun proxecto concreto en función das súas características? Non sería lóxico que o Concello e mesmo a Xunta de Galicia participaran de xeito activo e tamén vinculante no deseño de algo que van pagar en máis da metade do seu custe? Por certo, lembro que o convenio do 2009 determinaba os informes previos e vinculantes das administracións asinantes. Non se debería explicar en algún exponendo ou incluir un anexo no que se explique a previsión de usuarios, así como no que se identifique a data prevista para acadar os 3,5 millóns de viaxeiros? Sabe o Concello certamente en que data será? Discutiuse con Adif este tema ou simplemente se transixiu co plantexamento do Ministerio? Preocúpanos, e creo que isto é moi importante, que o protocolo non recolla o compromiso do Adif en garantir que o proxecto xa adxudicado da obra exclusivamente ferroviaria é compatible, complementario e non entra en contradición con futuras actuacións. Así mesmo, Adif debería comprobar, axustar ou modificar ese proxecto en caso necesario. Nos creemos que esa cláusula debería ser imprescindible. Señor concelleiro, critica vostede un proxecto que asume co texto actual do convenio. En definitiva,
vostedes pretenden que demos cobertura a un protocolo no que o Concello asume o 30% dunha obra cun custe total por determinar e en cuso diseño non participa directamente e así mesmo busca a nosa complicidade para que Santiago asuma que o Ministerio non comenzará a executar a intermodal ata unha data que descoñecemos. Non teño ninguna dúbida, e máis, estou seguro que de ser un alcalde do Partido Popular quen fixera esa proposta atoparíase cun rexeitamento unánime da corporación e da cidade. Pero tamén lle digo, señor alcalde, señor concelleiro, un alcalde do Partido Popular non tería cara suficiente para facer semellante proposta e moito menos para decir que estamos ante unha negociación favorable para esta cidade. En definitiva, señor Noriega, trae vostede pola vía extraordinaria un protocolo que non achega nada novo a favor da cidade, pero iso sí, asume cuestións que van lastrar calquera negociación posterior. Pero a verdade é que, por desgraza, como adoita acontecer nesta vida, será outro alcalde no futuro quen teña que asumir os erros de vostede, señor Noriega. Outro alcalde terá que negociar o límite dos 3,5 millóns de viaxeiros. Ao asinar este acordo, a cidade asumirá o custe do 30% do algo indeterminado. E o que é máis grave, amosará a súa conformidade a unha intermodal sin data certa. Un cheque en branco. Nos, o Grupo Municipal Popular, non vai ser cómplice diso. Mal negocio. Eso sí, señor alcalde, terá vostede a súa foto. A súa foto, é certo que as estruturas cambian, con dúas conselleiras, agora son dúas, e unha ministra. Xa sei que os seus asesores amólalles moito o das fotos e critican, é certo, as que tiven eu a honra de compartir con diferentes responsables ministeriais, por certo, cos que non coincidía na cor política. Pero centrándonos no tema, señor alcalde, no tema que nos ocupa, para a cidade era millor o protocolo de 2009 e tamén, obviamente, a súa foto, é certo, se non fora polo uso torticeiro e urbanísticamente interesado que pretendeu facer o señor Bugallo, que este que pretenden vostedes asinar agora. Neste tema, señor Noriega, como por desgraza en moitos outros, a cidade vai a peor. Nós non imos apoiar esta proposta, señor alcalde. Non imos ser cómplices do seu conformismo e da súa falla da ambición. Vai ter vostede o seu protocolo, que é un protocolo, pero teña claro que non será o protocolo nin o acordo que necesita esta cidade. Por desgraza, unha oportunidade perdida, eso é o que estamos hoxe constatando, unha máis para a cidade, a non ser, señor Noriega, que nun exercicio de responsabilidade retire vostede a iniciativa e negocie en Madrid, poñendo os intereses da cidade por riba das súas urxencias políticas. É certo que pasou un ano de goberno e non ten vostede moito que presentar a veciñanza, pero insisto, faga vostede un exercicio de humildade, faga vostede un exercicio de responsabilidade, retire esta proposta e negocie co apoio da cidade, co apoio tamén destes humildes grupos da oposición. E, por certo, señor Noriega, non se preocupe polo avance. O convenio de 2009, cos seus problemas, coas súas indefinicións, co uso que pretendeu facer o señor Bugallo, permite seguir avanzando. De feito, a Xunta de Galicia licitou o proxecto da estación de buses, o Ministerio no seu día licitou a redacción do proxecto da intermodal, e, polo tanto, presione vostede o ADIF para que mude os seus plantexamentos, asuma os seus compromisos e consiga vostede un acordo que beneficie a cidade. Moitas grazas e máis nada. Gracias, señor Agustín Hernández. Pasamos a segunda quenda, 5 minutos. Jorge Duarte, segunda quenda. Bueno, falase das reunións de traballo, para ben ou para mal,
como día a concelleira Concha, Juan Herreros e eu recoñecémonos na nosa profesión e na nosa amistade desde fai moitos anos. Por lo tanto, eso de que non se traballa, a mí me gustaría que cando fala usted de que o señor o proxecto estaba encaminhado, eu sí lle podo decir que no mes de xullo do ano pasado non había absolutamente nada deste proxecto. E cando se fala de traballo, sí lle podo decir que falaba Paco Reyes de 11 reunións, bueno, creo que superamos en este ano ese tempo. E algo que dixo por aí o señor Agustín Hernández de gustaríame saber si naquel momento el señor Pepe Bugallo levaba a Conderroa a Madrid e o acompañaba a esos viaxes de traballo, ou se durante a corporación anterior o señor Conderroa levaba a Madrid ao señor Paco Reyes para negociar aquelas negociacións tan boas que deron como lugar o proxecto que presenta o ADIF en 2015, que por desgracia non é complementario co proxecto que presenta a ADIF no 2016. É un paso atrás. O proxecto de 2015 ten parte da súa obra que é inutilizable co proxecto que imos facer agora. Por lo tanto, esa solución do 2015 era unha mala solución. E o propio proxecto de agora desbota os pasos soterrados e quedan con pasos elevados a través das vías. Por lo tanto, o proxecto de 2015 é pouco utilizable de cara ao futuro, un mal proxecto. A mí o que sí me gustaría é puntualizar algunhas cousas. Dixeron vostedes dous, señor Paco Reyes e Agustín, tamén Rubén, que este é un documento que hai que seguir avanzando. Nós nunca dixemos que fora un convenio pechado. De feito, a palabra convenio marco o que di é que hai que seguir traballando, porque de feito o proxecto preséntase oficialmente o 13 de xuño. E non é por nós, que nós non contratamos. Nós traballamos o arreo durante este tempo para que ese proxecto estuvera o antes posible e poder telo. E seguimos traballando, e síguese millorando ese proxecto e seguiráse millorando. Pero evidentemente non hai cuantificación dos metros cuadrados de estación de autobuses, porque aínda fai pouco, a pesar das prisas que nos metía a Consellería de Infraestructuras, houbo que desplazar a estación e, por lo tanto, non se podía iniciar. De todas formas, se hoxe estamos aquí, é porque o Partido Popular votou a perder o mandato pasado. E non só é que non dera ningún paso adiante para termos a estación intermodal que Compostela necesita, sino que co proxecto anterior dimos varios pasos cara atrás. Agustín sempre se desvincula dos seus alcaldes antecesores, pero neste caso non pode facelo, porque de feito avalou que Conderroa desistira de ter un intermodal para Santiago e asinou con Currás algún que outro acordo en relación á estación intermodal. A hemeroteca, neste caso, está aí. O proxecto asinado durante o anterior mandato non é un proxecto que se poda seguir mantendo. Por lo tanto, é curioso que Agustín non lle chegue con este acordo, cando hai pouco máis de un ano lle parecía un gran triunfo que a DIF aprobara un proxecto para condicionar únicamente as vías do ferrocarril. E, sin embargo, hoxe o que estamos presentando é un proxecto que garante a intermodalidade e garante o futuro da estación intermodal. Por desgracia, eu o de Paco Reyes non entendo, porque por máis que repita unha cousa, non é verdad. A estación intermodal vai ter unha comunicación cuberta entre as dúas estacións, entre a ferroviaria e a de autobuses. Por lo tanto, pode repetir continuamente que será unha pasarela descuberta, que non é certo. Vai ser unha estación intermodal cuberta. Punto. O repita as veces que o repita. E outra cousa, os números de pasaxeiros non os dou eu, para os dous. Os dá a ministra de Fomento. 2.700.000 no eixo atlántico, só no eixo atlántico, despois dun ano do eixo atlántico, no mes de abril. A eso hai que sumar os viaxeiros que van a Ourense e a Madrid. Son números oficiais, claro. Ahora, por rematar, di o PSOE que haberá que seguir negociando. Quen dixo que non imos seguir negociando? O que temos, como decía, é un convenio marco que temos que seguir desenvolvendo. E estes días siguen chegando modificacións, día a día. Por qué? Porque queremos seguir traballando. E iso que levamos facendo un ano, traballando para ter a mellor estación intermodal. E iso é o que coñecemos. Pero fálase moito, e sorpréndeme que volva a decir Agustín, cando quería desvincular o seu nome do anterior convenio, que volva a falar agora do aproveitamento. O convenio do 2009
e hai que repetilo, tiña 53.000 metros cuadrados de aproveitamento. Eso supón máis de 25 millóns de euros de aproveitamento en pesetas. O convenio do 98 asinado por Bugallo, euros, o convenio do 98 asinado por Bugallo supoñía un coste de 700 millóns de pesetas, perdón, porque está en pesetas, 700 millóns de pesetas, cerca de máis de 4 millóns de euros no 98. No 2009, como decía, 53.000 metros cuadrados supoñen máis de 25 millóns de euros na estimación máis baixa de aproveitamento. E eu podría decir, porque si está recollido no convenio, porque por máis que digamos que non está recollido no convenio, está no convenio. Punto segundo, que ten que facer o Concello? Obtener os suelos necesarios para a implantación da nova estación de autobuses. Canto pode valer eso? Do orden do 1.000.000 de euros. Segundo, redactar el proxecto de la estación intermodal. E terceiro, financiar cun 30% as obras correspondentes. De que estamos falando? Aproximadamente 2 millóns de euros, 750.000 euros, aproximadamente menos de 2 millóns de euros de custe total. No 98, 700 millóns de pesetas, 4.200.000 euros. No 2009, máis de 25 millóns de euros. Si ustedes creen que esa é justificación para defender os convenios anteriores, vale, pero si non, me gustaría que el señor Paco Reyes me diga a vostede, acaso está vostede de acordo con esos 20.000 metros cuadrados de uso terciario e 12.000 metros cuadrados de uso exclusivo no centro da cidade? Si así, díganolo a esta corporación e a todos os comerciantes de Ensanche. O señor Jorge Duarte estendeuse en 2 minutos, que son os que lle corresponden a maiores dos 5, o resto os voceiros. Vai o señor Jorge Duarte marcando os excesos. Señor Rubén Cela, a súa quenda. Moitas grazas, señor alcalde. Pois xa que teño 2 minutos extra, comezo por comentar algo que interpelaba tamén o señor Agustín Hernández, non? Nós no Bloque Nacionalista Galego somos de mirar sempre cara adiante, non? E a poder ser en positivo, non? Pero certo que o mundo non comezou hai 12 meses, non? E para entender o presente, pois é imprescindible coñecer parte do pasado máis recente, non? E aquí, neste mesmo pleno, pois vivimos algún episodio delirante, non? E vivimos algún alcalde que negaba neste pleno a necesidade de ter unha estación intermodal en Santiago, non? Que negaba a necesidade de facer esa actuación no centro, que abocaba pois, a cuestións que non eran posíveis, como unha reformulación incluso do trazado de alta velocidade para que pasara polo aeroporto de Lavacolla e outro tipo de cuestións, non? E foron 4 anos pois certamente moi intensos, especialmente os 3 primeiros, onde en todo o que ten que ver coa intermodal, pois o expediente pois non quedou precisamente moi ben, non? En calquera caso, sobre o tema que nos trae hoxe aquí, non? Nos estamos convencidos de que a estación intermodal, xunto posiblemente ca futura estación depuradora de augas residuais, pois é a infraestructura máis importante que se pode facer en Santiago, pois non no corto prazo, sino nos 50, nos 60, nos 70 próximos anos. Estamos absolutamente convencidos diso, e por eso para nós este tema é absolutamente crucial, estratégico, e paga a pena facelo ben, non? Por que? Bueno, porque para nós ten 3-4 vectores que son claves, non? Un, evidentemente, o da mobilidade, se se fai ben, pois eso permitiría reformular de xeito sustancial e sustantivo a mobilidade en Santiago de Compostela, tendo unha estación que realmente no centro da cidade serviría como intercambiador entre o bus metropolitano, urbano ou de media longa distancia, o tren, se algún día temos un tren de cercanías como Dios manda, co tren de media longa distancia, e todo eso no centro da cidade, a diferencia de outras cidades como Zaragoza, que teñen esa estación a kilómetros do centro. É un valor engadido para Santiago tremendo, se se fai ben, está chamado a revolucionar positivamente a mobilidade en Santiago. A segunda urbanística, non? Que creo, sinceramente, que o proxecto que se presenta non o resolve, non? Certamente, como comentaba o concelleiro, hai unha navallada na trama urbanística co paso das vías do tren e a permeabilidade entre o que sería o Ensanche, Pontepedriña, As Brañas. Con este proxecto realmente pois creo que non é unha solución a máis a caída, pero en calquera caso esta era a posibilidade de meterlle man a iso, non? Creo que a posibilidade, falamos pouco diso tamén, de que a estación intermodal sirva como un auténtico revulsivo a actividade económica e comercial do Ensanche. Estou convencido de que se funciona ben a estación intermodal é o maior revulsivo que pode haber para os baixos cos que están parados, non só no Hórreo, sino no conxunto do Ensanche, que pode ser un revulsivo comercial moi importante. E en cuarto lugar, e isto non o deberían perder de vista, debería ser
polo menos unha palanca de apoio para conseguir unha das cuestións que aquí está pendente tamén, e é a estación de mercadorías no polígono da Xionlla. Precisamente esta estación intermodal o que se acabará de cargar é o espazo reservado para mercadorías. Actualmente nós nunca estivemos de acordo con que eso fora Susana, hai unha reserva no Pexón no polígono da Xionlla e, por lo tanto, creo que é un proxecto moi importante. Como comentamos na primeira quenda, certamente este proxecto ben precedido de toda unha serie de cuestións que creo que nunca se deberon acontecer no ámbito institucional. Nos alegrámonos de que se poidan desbloquear proxectos que levaban tempo enquistados, pero creemos que non se deben desbloquear a calquera precio. Decimos con sinceridade, creemos que este convenio sería moi mellorable, cando menos en dúas cousas. Primeira cousa, creemos que sería moi mellorable se en vez de asinar un convenio sin unha data concreta e vinculado exclusivamente ao número de pasaxeiros, aí houbera unha data. Tan fácil como iso. Se usted cree que hai unha previsión de que se vai alcanzar esa cifra en 2 anos, en 3 anos, en 4 anos, eu hoxe quedaría moito máis tranquilo se ese convenio puxera o Adif vai a investir eses 29 millóns de euros nun prazo máximo de 3 anos, de 4 anos. Para mí sería unha cuestión que non é menor, e tamén estou seguro que para o Adif non é menor, e por eso non aparece esa data. Mire, falaba dunhas cifras, eu oxalá que me trabuque, porque me encantaría ter que volver a este pleno a entrar o mea culpa e a decir que nos trabucábamos un pouco na nosa perspectiva, e o gallá a alta velocidade chegue a Santiago no ano 2018, o gallá que en un par de anos teñamos superado con creces eses 3,5 millóns de pasaxeiros, segundo os seus datos que acaba de dar, sen lugar a dúbidas, porque se xa partimos de 2,7 millóns e a alta velocidade que vai estar en 2018 seguro xa aporta outro medio millón, xa estamos nos 3,3 millóns, 400, por tanto en 2 ou 3 anos temos aí as máquinas facendo a nova estación intermodal. Oxalá que sexa así. Si é así, eu serei o primeiro que neste pleno virei a dicir, certamente, creo que había algunhas cousas que non había que facer se había unha previsión de 2-3 anos estar facendo esa nova estación intermodal, pero agora ben, se dentro de 3 ou 4 anos, ou de 5, ou de 6 ou de 7, non hai estación intermodal e iso está vinculado a que as cifras de pasaxeiros supostamente non chegan aos 3,5 millóns de pasaxeiros, tamén saberemos de quen é responsabilidade. En calquera caso, eso o tempo xa o dirá, e como digo, oxalá que me trabuque, e como digo, alta velocidade está aquí en 2018 puntualmente, o gallá, que sexa en 2018 e non en 2020, e o gallá se chegue a esa cifra de pasaxeiros o antes posible. E por último, creo que o que houbo tamén por parte, e isto non é responsabilidade do Concello, pero creo que por parte de todas as administracións, un problema conceptual desde o principio, quero dicir, isto é unha única actuación, e por ninguna institución se concebiu así, como moito polo Concello. Quero dicir, a Xunta só me preocupou ter unha nova estación de autobuses e os usos que lle vai a dar o solar da bella estación de autobuses, e o Adif nunca lle interesou facer unha estación intermodal en Santiago, pero falemos, claro, nunca lle interesou e non lle interesa. E o Adif conseguiu o que quería conseguir, e é que se corrixa a solución ferroviaria para que a alta velocidade poida chegar, a adaptar o hall, porque que hoxe xa é unha situación insostible, non lle quero dicir, cando chega a alta velocidade, e para de contar, Entonces, como digo, oxalá sexa así. En calquera caso, e remato con isto, señor alcalde, son unha cuestión, como dixen ao longo das dúas intervencións, para nós este non é, non sei se o mellor convenio posible, desde logo creo que non é o mellor convenio para Santiago, pero nós, desde logo, o que non vamos facer é tamén por paus nas rodas, no sentido de que non se desbloqueen determinado tipo de cousas. En calquera caso, vostedes toman unha decisión, oxalá que acerten, nós, desde logo, non vamos a votar en contra deste proxecto, pero tampouco lle vamos a dar o noso beneplácito. Moitas gracias, Rubén Cela. Señor Paco Reyes. Gracias, señor alcalde. Señor Duarte, que non ten escoitado e que non escoita hoxe. Mire, o que si é certo é que clarificou para todos nós ao longo da súa intervención é que non temos un proxecto. Dixo en repetidas ocasións ao longo da súa intervención que o que temos é un anteproxecto. Xa nos parece que vostede bastante xeneroso ca calificación, pero dende logo recoñeceu que non hai proxecto. Mire, cando falan vostedes dos usos urbanísticos, mire, os usos urbanísticos foi unha
claramente imposición de Adif. Non é certo os usos do centro comercial, e que o dixo o propio presidente da Adif. Mira, unha mentira, porque a repita vostede 1000 veces non se vai converter en verdade. O que sí é certo, e se recolle así no protocolo que nos presentan hoxe, é que vostedes plantexan unha compensación a Adif polos terreos da Adif para construir a nova estación, máis un aproveitamento urbanístico, máis o aproveitamento urbanístico das parcelas de Adif en Cornes, que tamén temos que falar diso. Pero non dicen vostedes neste protocolo nada sobre o número de metros cuadrados que van a recalificar para o financiamento, nin cal a cuantía económica que vai significar esa recalificación. Por que o ocultan? Iso é o primeiro que teñen que explicarnos. Mire, é que, eu sinto decirlle, é que, claro, un prazo fai referencia a tempo en calendario. Claro, o número de viaxeiros, ata onde eu sei, non é un concepto temporal. Onde está a información sobre o número de viaxeiros e, polo tanto, a posibilidade de chegar nunha determinada data na documentación do pleno, porque a lo mellor se nos escapou, pero de verdade que a reviso e non o atopo. A pasarela do intercambiador vaise cubrir, eso está claro, cando cheguemos aos 3,5 millóns de pasaxeiros, o que non se lle pediu a Vigo, nin a Ourense, nin a Coruña, nin a Segovia. A nós sí que se nos pide. Mire, que cando fala que vostede fixo máis reunións aínda, mire, déxeme que lle pregunte unha cousa. A cantas reunións con Fomento e Codif acudiu o alcalde de Santiago? Quero dicir, aparte da reunión da firma da rendición, quero dicir, aparte diso. A cantas? A cantas? Mire, este protocolo que hoxe nos traen, este protocolo de intencións, soamente garantiza esta cidade unha cousa: unha foto do grupo de goberno de Compostela Aberta. É o único que lle garantiza. Non me pregunta a min, insisto, sobre o tema do aproveitamento urbanístico comercial, non me pregunte, porque, entre outras cousas, o que opinan os comerciantes xa o ten vostede escoitado diante dos medios de comunicación por los representantes do comercio desta cidade no foro cívico, e non foi precisamente un comentario favorable a este protocolo. Por certo, e falando de urbanismo, onde está o plan de mobilidade no ámbito da estación? Porque tampouco se incorpora na documentación deste pleno. Miren, non nos poden pedir agora o voto a favor cando fixeron caso omiso das nosas denuncias continuas durante este mandato. Señor alcalde, o noso Consello escoite ao Consello Económico e Social. Póñanse como goberno a traballar polos intereses da cidade. Isto, o que traenos aquí, é o máis cómodo: aceptar a imposición dos gobernos do Partido Popular. Pero certo é que para isto non facía falta percorrer todo este camiño. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias, Paco Reyes. Señor Agustín Hernández. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Brevemente, porque penso que o debate está feito. Señor Duarte, se o proxecto de 2015 é tan mal proxecto, ten tantas cuestións que é necesario modificar, por que no convenio, a non ser que vostedes estean ainda negociando, non aparece un compromiso para asustar o proxecto por parte do Adif? Un compromiso tan inocente como decir o Adif asume o compromiso de garantir que todas as actuacións que estean previstas ou en marcha no ámbito da estación de tren de Santiago serán complementarias co anteproxecto que foi encargado grazas á xestión do goberno do Partido Popular, porque parece que todo o mundo esqueceu que foi o Partido Popular quen deixou marcada a folla de ruta. Facer a obra ferroviaria, lóxicamente, é a primeira prioridade do Adif, e logo despois, lóxicamente, facer un anteproxecto que é o froito que están recollendo vostedes tarde, mal e arrastra. Se o dato dos pasaxeiros é un dato tan claro, é un dato tan certeiro, obviamente, si palabra da ministra, nos obviamente imos a asumir, como non podía ser de outro xeito, esa palabra, pero, home, son datos estadísticos, señor Duarte. Cuidado cos datos de viaxeiros, señor Duarte. Pode vostede ter un sorpaso, non, sorpaso é o que está de moda agora, unha sorpresa, pode ter vostede unha sorpresa en datas futuras, porque son datos publicados. Non sei se tivo vostede o cuidado de facer un número tan sinxelo como o seguinte: nestes momentos o aeroporto de Lavacolla ten aproximadamente 2,2 millóns de viaxeiros. Deses 2,2, aproximadamente o 40% van en Madrid. 800.000, non? 800.000. O 40% dos viaxeiros de avión
de Barcelona mudaron o tren de alta velocidade cando comenzou a funcionar o AVE a Barcelona, 40%, 8 por 4, 320.000. 320.000, señor Duarte. Pero é que non todos os viaxeiros que utilizan o avión na Bacolla son de Santiago. Hai cidades onde tamén vai chegar a alta velocidade. Por tanto, non faga vostede as contas, porque, insisto, o número de inicio non son os 2,7, señor Duarte, ou allá foran os 2,7. E vostede ten que informarse, aparte de facer este número groseiro, que, como pode ver, é fácil de facer. En definitiva, a mí gustaríame que o concelleiro ou o alcalde contestaran un número concreto de preguntas sinxelas, para que nos esteamos tranquilos. Que actuación, obra ou expediente é posible impulsar con este protocolo que non se poidera facer co acordo asinado no 2009? Señor Noriega, vou contestar eu, ninguna. Todas é posible facelas co convenio do 2009, por lo tanto, para que tanta ausencia? Señor alcalde, cando vai ter o Concello as modificacións do plan ou o plan especial a disposición da Xunta? Cando vai a estar eso? Porque, lóxicamente, sin ese documento a Xunta de Galicia non pode aprobar o proxecto construtivo da estación. Cando vai ter o Concello a disposición da Xunta os terreos para facer a estación de buses? Diga vostede, cando? Cando vai ter o Concello redactado o proxecto dos accesos? Cando vai licitar, ou ten previsto licitar o Concello o proxecto dos accesos? Podería vostede decir que no ano 2017 e nos poderíamos admitir que, home, despois, igual no 17, no 18, pero no convenio nada aparece, no protocolo. Está traballando o Concello no plan de mobilidade da zona para garantir que non imos ter un problema no barrio cando empece a funcionar a estación de buses? Eso é o que nos necesitamos saber, señor Noriega. A foto, sinceramente, é o de menos. E, ademais, tamén saber cando pensan vostedes, de acordo coas informacións oficiais do Ministerio, que Santiago vai ter 3,5 millóns de viaxeiros para poder contar cunha estación intermodal, porque na mentres o único que imos ter é un documento asinado e un cheque en branco que vincula e que compromete o futuro desta cidade. Moitas gracias e máis nada. Moitas gracias, Agustín Hernández. Vou facer uso da miña quenda de 5 minutos. Non creo que sexa necesario, pero tamén dos 3 minutos extras que habilitou o señor Duarte por alusións. Eu sí que penso que esta cidade ten un problema de autoestima, non? Despois de todos os anos que pasaron, sobre todo a última legislatura. Está ben os exercicios de tabula rasa na memoria, pero unha cidade desmemoriada non é unha cidade, e pola contra do que fai o Partido Popular, a cidade ten memoria do que aconteceu, e iso vai tamén na súa autoestima. O digo pola intervención do señor Agustín Hernández, que sempre di que el mira para o futuro. Non me extraña, porque mira para o futuro, que mire para o futuro, porque se miraba para o pasado por ese retrovisor, pois non podría decir as cousas que di. Digo isto porque, escoitando as intervencións de hoxe no pleno, un entende por que a cidade tamén ten un problema de autoestima, non? E un incluso lembra o entrenador Bangal, eso de sempre negativo, nunca positivo. Hai que facer unha excepción. O señor Rubén Cela é capaz de facer unha lectura crítica do convenio, pero non ser tan destructivo, e seguramente o que menos backstage ou fundo de armario ten respecto ao que aconteceu aquí ca Intermodal dende o ano 98, con gobernos do Partido Socialista e do Partido Popular. Claro, eso non toca lembralo, porque estamos nun debate dende o ano 98. Toca vir aquí, toca desacreditar un acordo e falar da foto, porque vostedes entenden a política como foto, e verdadeiramente, non, señor Agustín, que ten unha colección de fotos e de tipoloxías que dá para encher un armario, non? É dicir, entenden así, non me interrumpa que eu non interrumpín, entenden así a política, pero da memoria non fan ningún tipo de exercicio. Claro, hoxe vimos aquí cun convenio negociado con un goberno en funcións, e o que toca desacreditar a posición do Concello e do grupo de goberno. Non se fala para nada do convenio do ano 98, que arrastraba unhas obrigas de máis de 6 millóns de euros económicas para o Concello respecto a Adif, e que están eliminadas deste convenio, despois do proceso de negociación por cesión de Adif. Non se fala nada do convenio do 2009, onde se estaba a falar dun aproveitamento elevadísimo urbanísticamente, incluso cun gran impacto comercial para a cidade,
e que en estos momentos, en este convenio, queda reducido a menos dun 10% no aproveitamento urbanístico, porque non interesa. É dicir, que se teñan eliminado as cargas dos 6 millóns de euros, non interesa decilo. Que se teña eliminado a carga do aproveitamento urbanístico e reducido a menos do 10% tampouco interesa. A cuestión que hai que decir aquí é que vostedes non negociaron absolutamente nada. Bueno, pois me parece moi ben. Claro, pero vostede, señor Agustín Hernández, asinou como conselleiro o convenio 2009, ese que ahora reivindica ou non reivindica, depende como lle veña o vento, porque tanto di que asinou como logo lle vota en cara ao Partido Socialista que tiña un aproveitamento urbanístico desmedido. E vostede, a maiores de asinar o convenio de 2009, no 2015 pasou únicamente pola solución ferroviaria, para a cidade, para sacarse a foto a uns días das eleccións que logo perdeu. E que eso nos obrigou a negociar cas cartas marcadas cunha solución ferroviaria que hipotecaba o proxecto da intermodal. Claro, deso nada se di. E vimos aquí, nos quedamos tan panchos dicindo as cousas. E se vostede tivera dignidade, retiraría o convenio. Non, se vostede tivera dignidade, ou non estaría aquí, ou votaría en contra. Porque, é dicir, eu creo que as cousas hai nas que decir na súa xusta medida. Polo tanto, esta negociación deuse cun goberno en funcións durante moitos meses. Claro, que posición de forza adoptas cun goberno en funcións? Pois é complicado. Como manexas os tempos? Complicado, porque a situación política non é absolutamente habitual. Non é absolutamente habitual. E hai que agradecer a colaboración da ministra Ana Pastor, sí, do Partido Popular, e do Ministerio, porque foi unha muller que verdadeiramente deu unha palabra e cumpliuna. Dixo que iba a facer todo o posible por ter un convenio para intermodal e cumpliuno. Sí, en varias veces, en varias xuntanzas, señor Paco Reyes, sei que lle gustaría vir comigo a Madrid, sí, pero non é a posibilidade en estes momentos. É dicir, non é, estamos verdadeiramente indo a Madrid. Eu me reunín varias veces ca ministra, me reunín tamén na última xuntanza e fíome verdadeiramente da palabra dunha ministra que di que iba a facer todo o posible por ter un convenio marco, e que non é menor ter ese convenio. Non é menor porque verdadeiramente nos coloca nunha posición de certa ventaxa respecto a outras cidades, respecto a un futuro goberno central, e nos permite habilitar un campo de xogo e un desenvolvemento. Non se preocupen polos prazos. O convenio di literalmente na 11ª a vixencia presente convenio marco de colaboración terá unha duración máxima de 4 anos. Non imos a hipotecar nada. Aquí sí que aparecen prazos. Curiosamente no 2009 non aparecía ningún tipo de data límite, non aparecía absolutamente nada. Pero aquí sí que se marca prazos. E, ademais, queda absolutamente vencido o desenvolvemento dos convenios sectoriais. Polo tanto, eu podo entender calquer tipo de lectura crítica, pero non ser tan autodestructivos, ni ser tan desmemoriados. Porque aquí estivo gobernando esta cidade que non estivo gobernando. E a día de hoxe non temos nada na estación de ferrocarril. E falemos para Juan Pueblo, a mesma estación de ferrocarril de sempre. A mesma. Despois de case 20 anos. E logo nos extraña porque a xente din que estos políticos falan e non fan. Pois a día de hoxe temos un marco, vai haber o inicio da solución ferroviaria e hai un marco para poder garantizar tamén a integración da estación de autobuses e a conexión peonil, con menos aproveitamento e sin as cargas do 98, e ca sinatura de todas as administracións implicadas. A mí me gustaría que tamén non houbera desanalización en tempo espacial, porque verdadeiramente, señor Agustín, que vostede é portavoz da oposición, non está ahora na Consellería nin no Ministerio, e curiosamente as outras dúas administracións que asinan e que estiveron negociando todos estes meses son do Partido Popular, pero aquí parece que todo o mundo se descabalga da lectura. Polo tanto, nós verdadeiramente entendemos que, dadas as circunstancias, é un bo acordo e que permite seguir mantendo a posición da cidade para optar a unha estación intermodal e que vai haber que seguir pelexando e que este ano vais iniciar as obras para a solución ferroviaria e para a chegada do tren de alta velocidade e que imos a ter que seguir negociando verdadeiramente para conseguir ese intermodal, pero imos a comenzar a ver realidades. As cifras figuran directamente na página web do Ministerio. Son datos oficiais, non nos inventamos, o xo escollimos do mes de abril, da página web, poden entrar vostedes e velas. E verdadeiramente queremos que son unhas cifras que son factibles para poder facer a segunda fase. E eu, de verdad que vos lo digo, é dicir,
eu optaría por manter posicións críticas, pero non por ser tan autodestructivo. Durante estes meses mantivemos 3 ou 4 xuntanzas co Foro Cívico, dimos información privilexiada. O señor Jorge Duarte e eu mesmo falou cos portavoces en varias ocasións. Falouse de como iban as negociacións. Interesa facer ver, falamos tamén co empresariado, que non se estivo falando. Pois moi ben, pois vale. De repente choveu do ceo un convenio para Intermodal. Non, pois non foi así. Entón, eu asumo todo tipo de críticas, pero creo que sería unha irresponsabilidade non ter esa posición de cidade para un futuro goberno central e para poder viabilizar a Intermodal, e que este un paso adiante, e que un paso que a cidade necesita, máis alá dunha foto, e que unha infraestructura que a cidade necesita, e pola que hai que seguir pelexando, e pola que seguiremos pelexando. Claro que imos a seguir pelexando, como pelexarían vos, supoño. Esa é a situación. Entón, e logo acabo unha cuestión. Aquí traís a pleno, porque é un informe o señor secretario que se o indica. E parece que aquí non se pode traer a pleno, cando o señor secretario indica que é un acordo de pleno na tramitación, e montamos todos un escándalo de por que se trae a pleno. Aclárense. O que é competencia de pleno non queremos que veña a pleno, que non é competencia e debatimos no pleno, queremos que o cumpla o día seguinte. Entón, hai un informe de secretaría. E logo, respecto ao informe de intervención, señor Paco Reyes, o propio informe do señor secretario informa que non é preceptivo. Vostedes as referencias que fan non son de carácter económico, son de carácter xurídico. E eu aí fíome pois do señor secretario, que é o que dá garantía do cumprimento do marco xurídico. E da señora interventora para as cuestións económicas. Pero na interpretación xurídica, para o señor secretario. E ese é a guía deste goberno. Pero incluso utilizar un informe de interventora para intentar justificar a fixación da posición, eso fala moi pouco da posición de cidade, de todo o mundo. Eu así o digo. Porque, claro, logo te tes que encontrar todos estes días que de repente chega un informe de intervención aos medios cando os únicos que teñen acceso ao informe de intervención son os grupos municipais. Bueno, pois vale, pois moi ben, pois moi ben. Pois moito lle queremos a cidade. Entón, polo tanto, voten o que consideren que teñan que votar. E o que vote esta corporación será o que asinará este grupo de goberno. E o grupo de goberno foi a negociar porque entende que está mandatado para iso, por iso o grupo de goberno. E cada quen asuma as súas responsabilidades, que non pasa nada, sin dramatismos, e dándolle a cara aos veciños. E pasemos a votar, señor secretario. Orden. Gustaríame que constara en acta a petición deste portavoz de que o alcalde respetara os tempos recollidos no regulamento. Moitas grazas. Home, sí. Señor Agustín, todos tivemos o tempo extra que tivo o señor Duarte nas súas intervencións. Creo que vostede superou con moitos 3 minutos extras. Bueno, señor Agustín, mídame o segundo, pero vote o que considere. Bien, votos a favor da asignatura do presente convenio marco. Votos a favor. Tendo que 9 gracias, votos en contra 3 e abstencións 11, gracias. Levantamos a sesión, moitas gracias.